O Concello de Boiro desenvolve varias iniciativas enmarcadas no programa Boiro contra a Violencia. Entre elas, atopas a formación da Mesa Municipal contra a Violencia de Xénero. O Goberno Local de Boiro, a través da área de Feminismo e Igualdade, vai levar a cabo un proxecto dirixido a pobación e ao alumnado dos centros educativos sobre a sensibilización en igualdade e de xénero. O proxecto nace co nome Boiro contra a Violencia e conta co financiamento da Secretaría de Estado de Igualdade contra a Violencia de Xénero. Consiste nunha... En primeiro lugar, na constitución dunha mesa municipal contra a violencia de xénero formada por un grupo de persoas e eh, entidades públicas do Concello de Boiro eh, que teñen como finalidade eh, traballar de forma conxunta contra, contra a violencia de xénero no Concello haberá que plantexar un, uns obxectivos e un sistema de traballo en rede sempre, pero que sexa un traballo conxunto e participativo. E, aparte disso, pois, eh, faránse unha serie de actividades obradoiros para diferentes públicos, sobre todo orientados á mocidade e ás mulleres de diferentes idades, eh, para que a violencia e a, a, a loita pola igualdade sexa un tema transversal e eh, multidisciplinar. A Concellera de Feminismo e Igualdade do Torrado sinalou que hai que desenvolver programas e accións conxuntas coa sociedade. Afirmou que a primeira fase do proxecto conta con seis meses de actuación e inclúese unha segunda fase. Con todos eles se van a analizar as distintas cuestións que sexan eh necesarias para traballar en contra da violencia machista e establecer un protocolo de actuación, algo que están demandando pois, os colectivos máis implicados na materia. Establecer unhas pautas para desenvolver e como teñen que actuar cando se atopan nunha situación desgraciada como é unha violencia eh machista no no seu entorno e no seu ámbito de de actuación. Por outra parte, paralelamente a este proxecto de seis meses que vamos a desenvolver no Concello, tamén puxemos en marcha e solicitamos a outras administracións a colaboración, por unha parte, para contratar a persoas que sexan vítimas de violencia de xénero. E tamén se contempla a contratación dun agente de igualdade para o municipio. Desenvolveránse tamén varios programas e accións conxuntas entre os que se atopa a elaboración dun mapa do medo. A través del buscarás identificar os puntos do municipio onde se produza violencia de calquera tipo.